A Asociación Cultural Peñas Boiro organizou a súa primeira cea solidaria e o resultado non puido ser mellor. Máis de 200 comensais e máis de 3.000 euros recadados para a loita contra o cancro infantil. Foron exactamente 227 persoas as que se xuntaron nesta cea solidaria organizada polas Peñas Boiro AFA. Foron exactamente 227 persoas as que se xuntaron nesta cea solidaria organizada polas Peñas de Boiro a favor de ASACNOG, a Asociación de Cáncer Infantil e Xuvenil de Galicia. Un evento que logrou recadar 3.222 euros, que se suman aos máis de 6.000 conseguidos na andaina do pasado mes de maio. En total, preto de 10.000 euros destinados a apoiar as familias afectadas polo cancro infantil. A cea, celebrada en colaboración con Mínimo Eventos, contou coa animación de DJ Curi e Sundivan, e cun menú de 6 aperitivos, camaróns a vapor e carrillera ibérica, preparado polo restaurante Chicolino, que tamén quixo contribuir axustando prezos e ofrecendo petiscos durante o baile. Durante a velada tamén houbo tempo para as emocións. As peñas quixeron render homenaxe a Joaquín Ribeiro, unha figura moi querida no municipio polo seu labor e compromiso coa comunidade. O éxito da convocatoria fai que a Asociación das Peñas de Boiro teña claro o seu obxectivo, repetir a cea cada ano e destinar a recadación a diferentes causas solidarias.